Hoxe estamos aquí no Caselles e vamos a percorrer todos os coles de Tomiño, Tebra, Sobrada, Goián, e tamén estaremos nas resis de Tomiño e de Sobrada para gravar os nosos peques como fan as súas postais que van a entregar os maiores. Pois imos a comenzar no cole de Tomiño. Vamos alá. No Nadal do ano 20, en plena pandemia, os nenos e nenas de Voces Novas, os nosos rapaces de participación, tiveron unha iniciativa realmente fermosa. Estaban preocupados polos maiores que estaban nas residencias, así que ocurríuselles mandarlles unha carta feita por nenos para eses maiores que estaban nas residencias de Tomiño. Agora tócanos o cole de Sobrada. Vamos a ver o que están a facer. Hola María del Carmen, esta postal te la va a enviar o Concello e espero que te goste moito. Adiós. Hola, estoy facendo unha postal para Brasinda, espero que te guste moito. Hola Elsa, estou facendo esta postal para ti, espero que te guste moito. Bo Nadal. Hola, José Antonio, espero que te guste moito a postal que estou facendo para ti. Bo Nadal. Amelia, esta postal é para ti. Hola Pepe, soy Omar, esta postal es para ti, espero que te guste. Deseo-te bo Nadal. Bo Nadal a todos. A verdade é que a iniciativa tivo moitísimo éxito e despois foise aumentando. Tamén entraron as persoas do Servicio de Axuda no Fogar, por exemplo, e a iniciativa foi crecendo. A ilusión dos nosos maiores esperando a carta tamén foi crecendo. Así que agora mesmo en Tomiño hai 614 nenos e nenas de todos os colexios e do instituto participando nesta fermosa iniciativa. E agora vamos a ver as postais que están a realizar os nenos e nenas do cole de Tebra. Vamos! Son Mario e hoxe estamos facendo aquí unhas postais navideñas para entregarlles a unha persoa de Tomiño que está na residencia. Bueno, e a outras postais van ás persoas maiores que están cas súas familias na casa. Hola, mi nombre es Lara, estoy haciendo una postal para Evas. Hoxe vamos a ver as postais do CEIP Antonio Fernández. Acompáñanos. Para las abuelas.
con chocolatinas dentro para no hacer solo regalos. Estoy dibujando un Papá Noel, pues una mochila que regala regalos de Navidad. Cada neno escribe unha carta a unha persoa maior. Eles a reciben, a verdade é que con moita ilusión de todos os avós e avoas que coñezo, algún xa me preguntou e este ano virán a carta dos nenos de Nadal? E a partir de aí, pois, establece a recuperación dese correo postal e desas postais de Nadal que cada ano chegan aos nosos maiores en Tomiño. Somos Inés, es unha directora da residencia onde estamos. A residencia chamase Sempre Cuidándote. Hoxe, como outros anos, os nenos tuveron a iniciativa de vir con estas setas navideñas feita por eles, con chocolates para os nosos maiores. E para eles é unha ledicia e están encantados de recibirlo. Moitísimas gracias por vir este ano tamén. Soy Lucía y tengo 9 años. Su color favorito es el rosa. Agardamos que este pequeno xesto che arrinque un sorriso e te faga sentir acompañado. Me siento muy orgullosa de daros las gracias.